A pouco máis de 2 meses do inicio do verán, as persoas que xa teñen planificadas as súas vacacións lonxe da casa confían en poder viaxar sen incrementos de prezos de última hora. Dende as axencias de viaxes aseguran que se manteñen as reservas agás os destinos afectados polos conflitos e que se están ofertando outras rutas alternativas para quen non ten aínda feitas as reservas. Despois de Semana Santa, a vista de moitos viaxeiros está posta xa no verán. Este ano con maior incerteza sobre a situación en Oriente Medio, pero sen querer renunciar a viaxes que en moitos casos levan meses planificadas. Suelo planificar con tempo, 2-3 meses vista, incluso a veces con máis tempo. Teño contratado un viaxe para Marruecos que é para este mes de maio e que xa o teño dende o ano pasado. Cheguei de Egipto e xa collín o de Marruecos. Hai tamén clientes máis precavidos que queren valorar a evolución do conflito ata pouco antes de sair e aproveitar ofertas que se poidan abrir a última hora. Hai algunhas mayoristas que están facendo xa algún tipo de desconto para poder dinamizar as vendas. Hai outras persoas que o mellor teñen pensado outro destino que non ten nada que ver co conflicto actual e o reservan sen problema. Existe moita reserva de última hora, somos todavía dese tipo de persoas que, a planificación creo que moitas veces non é o noso, non? Os clientes buscan asesoramento de destinos e garantías para poder anular ou reorganizar a viaxe. Contando con que se contratas un bo seguro, se o faz desde unha axencia de viaxes, desde logo que se vai ocupar diso, sobre todo nestes momentos, podes cambiar de destino se fixera falta. É dicir, que ao final eu penso que o que importa é ter a mente abierta e seguir viaxando. Galicia como destino tamén se está vendo afectada polo conflito. Por un lado hai reservas novas daqueles que valoran a seguridade e a tranquilidade nesta terra, pero tamén houbo cancelacións de turistas de Asia ou Oceanía por mor das escalas que tiñan en zonas de conflito. Pois estes cambios a hora de organizar as vacacións están directamente relacionados coas previsións de que o combustible para os avións se pode esgotar a curto prazo. Isto xa repercute no transporte aéreo. Varias aerolíneas están subindo o prezo nas equipaxes, tamén están a subir o prezo dos billetes ao redor dun 10% e algúns voos xa se están a cancelar, sobre todo viaxes regionais ou que pasan pola zona do conflito, por Oriente Medio. As liñas aéreas asiáticas son as máis afectadas, pero ollo, porque tamén en Europa hai preocupación. Por exemplo, moitas empresas están reducindo a súa oferta de viaxes pola suba descontrolada do prezo do combustible. Por exemplo, Air France KLM, o maior grupo de compañías aéreas de Europa, que cancela 16 voos pro mes que ven e aumenta o prezo dos seus billetes en recorridos longos en 50 euros. Tamén a aeroliña EasyJet, de baixo custo, advertiu de subas nos boletos cara ao final do verán.